Dúas eran as principais demandas que movilizaron a comunidade educativa do CEIP Santa Baia de Boiro. Por unha banda, a reclamación á Consellería de Educación da renovación dos libros de texto para terceiro e quinto de primaria. Dende a AMPA apuntan a que os existentes atópanse xa moi deteriorados para o seu uso e os seus contidos están tamén obsoletos. A situación afecta a uns 120 escolares matriculados nestes dous cursos, que a día de hoxe non dispoñen de libros. Non chegan os libros, o que é comprar libros, xa, os libros están fora de catálogo, é dicir, por moito que os pais quixeran comprar os libros que se teñen que dar, non hai. Entonces, os novos non hai autorización, os nenos están traballando sen libros, neste momento é o que hai. A outra das solicitudes da Asociación de Nais e Pais de Alumnos do Santa Baia é a necesidade de ampliar as horas e recursos de pedagoxía terapéutica e tamén de audición e linguaxe. Os 3 educadores e o logopeda dos que dispón actualmente o colexio parecenlles insuficientes para atender os 47 nenos matriculados que precisan desta atención especial, dos cales 8 son graves. Son nai dun neno diagnosticado con autismo. Ele necesita unhas necesidades específicas de audición e linguaxe, pedagoxía terapéutica. A parte, non ten control de esfínteres, co cal necesita tamén unha coidadora que o poda atender. A resposta que temos, por exemplo, para este curso escolar é que el ten, exixíronlle 5 sesións de PT, 5 de AL, e non ten máis que 3 de AL e compartidas, co cal hai un neno que está mal atendido, non por parte dos profesionais deste colexio, que hai que sacar o sombreiro, senón por parte de educación que non manda os profesionales oficiantes. Teño un neno que vai a ter solo 3 sesións de AL compartidas, mal aproveitadas pola súa parte, mal aproveitadas por esta nena que vai a compartir. Dende a AMPA apuntan a que seguirán coas súas reivindicacións ata que sexan atendidas por parte de Educación ou consideralas xustas. Precisamente o alcalde Xoán Xosé Dieste mantivo esta mañá unha reunión na Coruña, na Delegación de Educación, para tratar de mediar e buscar unha solución o máis axiña posible a este asunto.